Última oportunidade para poder chegar a un acordo entre Valoriza e os empregados desta empresa encargada do lixo no concello de Poio. Mañá terá lugar en Vigo esta reunión, pero dende a central sindical non agardan ningunha gran novidade, o que significaría que o 16 de agosto comezaría unha folga indefinida do servizo de recollida de lixo neste concello. Todo indica que a empresa está cerrada, moi cerrada, para decir que non ofertou absolutamente nada e que temos un IPC do ano pasado de por riba do 1,5 e as previsións para este ano é por riba do 1,6, co cal estamos por riba do 3% de detrimento salarial, nuns salarios que non chegan aos 1.000 euros, están por debaixo dos 1.000 euros, con o cual, pois mira, a pobreza salarial non se pode permitir en ningunha administración e menos no Concello de Poio. Esta mañá tamén denunciaron os servizos mínimos abusivos que lanzan dende o Concello para estas xornadas de folga, uns servizos que superan, nalgúns casos, o número de traballadores que se utilizan habitualmente para determinadas limpezas. Analizando por riba o documento vemos fallas e incrementos notables. Para nós son servicios mínimos excesivos e, sobre todo, olvídense de determinados espazos nos que é obrigado e, por outro lado, incrementan servizos como servicios de praias que non se están realizando e que non se están realizando, que leva realizando o Concello directamente e que este servicio non leva. Co cual, bueno, pues faremos as alegacións convintes e necesarias para coller e adecuar uns servicios mínimos para que unha folga se caracterice como tal, porque se os servicios mínimos dunha folga é o mismo que non estar de folga, pois para que montar a folga. A demanda dos empregados é unha subida de preto dun 5% no seu salario base, o que en termos numéricos serían 70 euros ao mes para cada un destes 16 traballadores. E que o maltrato laboral tampouco se pode